aquí, imos, bueno, de Rasixa Congreso, xa é un tanto tarde. Nós, como sabedes, pois, este pasado 6 de outubro chegou a Galiza a Comisión de Expertos que avalia o cumprimento polo Estado español da Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias, que é un tratado internacional que suscribiu voluntariamente o Estado español, que suscribiu no antes, pero ratificou oficialmente nas Cortes e por publicación no BOE no ano 2000. Entón, nese propio tratado, aparte de establecer os artigos dos diversos graus de protección das linguas, neste caso diferentes ao español, que o Estado se comprometía a proteger, tamén que era o que quería facelo, e tamén establece un pequeno mecanismo de control que estas avaliacións plurianuais que fai esta comisión do Consello de Europa. O mecanismo desa avaliación é que o Estado español presenta un informe sobre o que fixo para cumprir a Carta Europea e despois ese comité de expertos, unha vez que ten este informe, visita os lugares, os territorios lingüísticos afectados para tentar contrastar esa información e ter unha visión un pouco máis obxectiva que sería vendo só o informe do Estado. Nos, este era o cuarto período de avaliación, desde o 2001, no que se fai estes informes de avaliación, e a mesa sempre participou en todos eles como representantes dunha organización en defensa da lingua galega. Nos, para preparar este argumento, fixemos un pequeno relatorio sobre os incumplimentos, artigo por artigo, que víamos que o Estado español estaba a incumprir desa carta de dereitos, que recoñece unha serie de dereitos lingüísticos. A nosa intención agora e tamén o presentalo foi que iso nos servise precisamente para dar a coñecer a cidadanía galega e ver que temos unha serie de dereitos lingüísticos, visibilizar a idea de que hai, ainda que non nos pareza que hai unha legislación que nos protege como galegos falantes ou que debería protegernos como galegos falantes neses dereitos lingüísticos. Con esa intención estamos facendo esta pequena rolda de presentacións por toda Galiza, sobre todo para reflexionarnos colectivamente sobre esos dereitos lingüísticos que temos e como podemos exercerlos. Claro, ser vulnerados, que tamén temos que ter saber que temos mecanismos para actuar. Nese sentido, a maioría das argumentacións que facemos nese relatorio son precisamente algunhas propias da observación da normalidade, como que vamos a normalización lingüística, pero a maioría son a través das queixas que nos face despegar os socios e socias ou as persoas comprometidas ca lingua a propia mesa. Sobre todo a través da lingua do galego, que é unha herramienta que nos aproveitamos para convidarnos a usarlas. Neste sentido, unha introducción que vai pasar agora vai pasar agora a Marcos a explicarnos un pouco máis por miúdo a explicarnos máis por miúdo cales son os artigos principais, os ámbitos principais da actuación que recolle esa carta e cal é a valoración da mesa ou cales son as principais cumprimentos que enviou a mesa antes comité de expertos. Vendo sobre todo o informe que presentou o Estado español, un informe que presentou o Estado español, pero a parte galega é feita ou elaborada pola Xunta, pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. Entón, xa podedes imaginar, se coñecedes un pouco a Valentín García, se escoitastes o outro día, por exemplo, como na radio dicía que o galego estaba moi ben, que era a lingua dos medios de comunicación. Reparo en dicir que o galego é a lingua dos medios de comunicación cando nas kioscos non hai ningún xornal en galego, e os que había desapareceron grazas a súa xestión, que conseguimos recuperar por un semanario, etc.
Iso, ou cando, mesmo no Parlamento, non teñen vergoña en dicirnos que o galego se utiliza en 50%, como decían, no 49% da educación primaria e no 52% das materias en educación secundaria. Se iso son os datos que a Xunta non ten reparo en dicirnos no Parlamento de Galiza, cando todo o mundo que está escoitando sabe que é completamente falso, pois podedes imaginar que o por escrito para os señores que veñen de Hungría a ver como é a situación do galego, claro, pintan ya unha realidade totalmente diferente a aquí. Entón, na medida das nosas posibilidades, intentamos equilibrar un pouco ese punto de vista que daba a Xunta de Galiza, sobre todo tendo en conta iso que xa nos anteriores informes, o terceiro informe da variación, que como sabedes coincidiu ca primeira etapa deste goberno, coincidiu con esa regresión tan forte que houve, por exemplo, no goberno do ensino, coa supresión do decreto de 2007 e a implementación do decretazo contra o galego, que foi precisamente un informe anterior do Comité de Expertos moi criticado, porque vai precisamente en contra das líneas marcadas non só pola propia legislación galega, sino tamén pola Carta Europea, que falaba de recoñecer uns programas en educación vehicularizada en galego. Nese sentido tamén criticaba a eliminación das radioescolas e a propia revolución do galego en ensino. Nese período de avaliación, nós insistimos en que a situación era mesmo peor que a que xa eles denunciaran no 2011. Se le palabra máis. Nada, cando, bueno, nós fixemos o informe este, que presentamos de unha maneira un pouco, bueno, máis documentado que está na página web, na versión en inglés que damos os expertos, pues intentamos documentar cada un dos casos, ven a través de contas de prensa, ou ben a través de, bueno, de documentación que se nos foi aportando, a través da Lei do Galego, en mecanismos, non? Como sempre que denunciamos algo, facemos unha base documental, neste caso, o que fixemos foi acumulala, e entón, engadimos as notas de pé de página, onde se daba os lugares onde podían consultar, no caso de quereren facelo, as denuncias que nos facíamos, non? A carta do Departamento do Estado ten, bueno, con 7 áreas fundamentais, non? Sería a educación, outra a xustiza, servizos públicos, medios de comunicación, servizos culturais, vida económica e intercambios internacionais. A nivel de educación, o que se compromete o Estado, bueno, isto sería un tratado internacional que tería rango de constitucional, non? E que, teóricamente, o Estado se compromete a cumprirlo e iso forma parte pois a súa legislación sería pois, de uso por todas as administracións de obligado cumprimento. Pois, na educación, a pesar do que di outra legislación do Estado, como, por exemplo, o propio decreto de plurilingüismo, ou que aplica realmente o Estado comprométese a que o ensino vai ser da lingua, que non se cuestiona iso. Afirmase, que a lingua vai ser a lingua propia de cada un dos territorios que ten a lingua propia reconocida. Neste caso, reconocida a través do Instituto de Autonomía, que é o catalán, do euskera e o galego. Entón sería así a educación primaria, a educación infantil, na primaria e a secundaria, no bacharelato e logo na FP, bueno, na educación de adultos, o Estado ten que garantir que a educación a lingua vehicular é sempre a lingua propia, neste caso, o galego. E ademais, os materiais que se ofrecen para todos os niveis son tamén a lingua propia. Bueno, dentro disto, no ámbito do ensino, nós o que denunciamos, retomamos a denuncia xa feita anteriormente sobre o decreto de plurilingüismo, do mal chamado decreto de plurilingüismo. E que, como sabedes, o que denunciamos é que se antes o galego do decreto anterior tiña unha presenza mínima, non decreto, non na realidade, que é outra cousa, pois do 50%, pois agora o decreto establece unha porcentaxe máxima dese 50% con vistas a reducirse o 33%, non? Entón, neste sentido, que mantivemos a denuncia tal cal estaba, tal que se fixera con anterioridade. Pero, ademais,
Temos que engadirlle pois, a realidade co que nos enfrontamos desde a derrogación do decreto anterior. Non? Por exemplo, no programa Avalar, que é a excusa tamén para a introducción das novas tecnologías no ensino, os materiais didácticos das asignaturas que poden estar obligatoriamente impartidas en galego polo seu propio decreto, xa non polo establece a carta, senón polo decreto do PP actual, pois non está en galego. Non? Na formación profesional, os materiais didácticos que teñen que estar en galego e que a máis establece a carta, non están en galego tampouco. Cada vez é máis escasa a presenza do galego na FP. Non? E logo, na formación profesional de distancia, xa chegamos ao absurdo de que a Xunta lle contrata unha plataforma de formación a distancia a unha empresa andaluza que os contidos os oferta en español e adaptados á realidade de Andalucía, non? Que xa chega a extremos ridículos con muitas cantidades de dinheiro encima da mesa para, no fondo, desgaleguizar máis o ensino e introducir ainda máis o español. Logo, incorporamos a novidade con respecto ás denuncias que tínhamos feito outros anos, que sería a que ten que ver coa LOMCE, porque iso xa é tamén cuestión do Estado, concretamente a carta, pois fala de que non só cuestión da lingua, senón tamén a historia, a cultura dun país determinado e o propio ensino ten que estar adaptado a unha realidade concreta e ensinar todo o que ten que ver coa cultura e coa historia e coa evolución do povo que ten esa lingua, neste caso do galego. E a LOMCE precisamente fai unha evolución nas competencias que tiña ata agora, que exercía a Xunta, que se exercía, por nós que Castiña, nesa materia. Entón, a LOMCE tamén incluímos dentro destas denuncias no ámbito do ensino. No ámbito da xustiza, tamén a carta asegura o Estado se compromete a que os procesos judiciais, todos os tipos de procesos nos que está no ámbito judicial, pois que se poden realizar na lingua que, porque se das partes solicita que sexa en galego, por exemplo, o proceso tense que desenvolver en galego, e que, ademais, habrá unha actualización das leis que permita que os xuíces, xuízas, fiscais, fiscalas e o persoal da xustiza teña acceso á legislación na súa propia lingua, na lingua propia do seu territorio. Evidentemente, denunciamos isto como algo que non acontece no país. Hai cálculos que falan de que son 5% das sentencias que se realizan en lingua galega. Realmente non existe posibilidade de que unha persoa pida que un proceso se realice en galego, porque normalmente é o propio xuiz quen se nega e é máis amparado tamén ás veces pola propia legislación do Estado, que cumpre a propia carta europea das linguas. E a máis no caso galego, topámonos con que o programa informático que fornece a Xunta para o traballo na administración de xustiza non permite o uso do español. E o propio persoal da xustiza fala de que traducilo ao galego, hai que facer manualmente, suporía unha carga de traballo que engadiría un 40% a carga que xa habitualmente teñen e que está xa é un sector bastante sobrecargado, que ademais facer os trámites judiciais en galego suporía unha carga ainda maior. O cal ademais se incumpre muitas veces o dereito a que teñas traducción dos textos, en que a Xunta diga que eles se encargan, que son 5 minutos, como di o secretario xa de Política Lingüística en casi todas as entrevistas que fai. A realidade que ten galego, cando queres algo galego, sempre tens que agardar, sexan 15 minutos, sexan 15 días, ou sexan 15 anos. Esa situación nunca se lle pon diante a ninguén que simplemente non solicita traducción ou simplemente non a queira en galego. Sempre pedir algo en galego trae en riba unha serie de cargas que nunca ten o español. Sempre do xeito forzado, pero sempre é natural que o español exista e o galego só é se alguén o solicita e ainda así con problemas. No caso dos servizos públicos, pois, hai tres sectores principais, o da administración local, o da autonómica e o estatal. No estatal, cada vez, se houver algún tipo de pasos, tanto nas páxinas web, ás veces ofertaban a posibilidade de verlas en dúas linguas, por lo menos a certo nivel, había a posibilidade de escoller entre español e galego.
hoxe en día iso xa cada vez é máis raro ver unha página web dunha administración do Estado que ni siquiera oferte a opción xa non en catalán euskera, que ás veces sí que manteñen, pero a opción en galego incluso xa a partir do primeiro nivel xa cada vez é máis difícil verlo, non? E xa nos últimos niveis de chegar ao formulario en galego é casi imposible obterlo. O exemplo, por exemplo, da Seguridade Social, que é un organismo que pode facer trámites habituais de calquera empresa, calquera asociación, ten que traballar con este organismo, e é imposible recibir certificados en galego, facer xestións non só con a Seguridade Social, con todas, non? A través da administración electrónica que cada vez máis utilizada en galego, é imposible, e con Facenda xa é unha cousa que roza bueno, non sei como denominarlo. Nos hai pouco na mesa sufríamos as consecuencias da nosa existencia constante de reclamar o dereito que temos, que a máis estar conhecido na carta, a recibirmos a documentación en galego, non? Despois do cambio de directiva, notificamos a Facenda que mudar a directiva, e Facenda nos manda unha solicitude de máis documentación que asegure, que certifique que esa directiva é correcta. Diante desa notificación en español, pedimos a Facenda que nos la remitise en galego, non? Que o requerimento que nos facía de documentación fose en galego. Facenda o que fixo foi chamar por teléfono a xestoría e dicir que non pasaba nada, que non se iba a ter en conta a reclamación que facíamos, que xa estábamos fora de prazo, pero que non nos multaban se entregábamos e non facíamos a vista gorda do tema do galego. O que fixemos foi presentar outro escrito dicindo que reiterábamos a solicitude de recibir esa documentación en galego porque tiñamos dereito, citando os artigos correspondentes da diferente legislación. E a resposta da Facenda xa última foi unha multa de 150 euros por obstrucción, resistencia, xa non sei cuáles son esas máis. E logo ainda se atreve a responsable da Agencia Tributaria en Galiza de dicir que calquera pode entregar un documento en galego. Evidentemente faltaría máis, tipo de entregar que queras en galego. O que nos exiximos é que se nos devolva tamén ese trato en galego, non? Porque calquera lingua tamén para existir precisa de evolución. Se non chega con que falo galego, claro, que me dá gana, pero a administración, como mínimo, xa non falo da señora da tenda de abaixo, pero que, por lo menos, a administración me resposte na lingua na que eu me dirixo a ela, non? E, ademais, dicindo por escrito e con todas as da lei. Bueno, e a resposta é esa. Ou a multa é facer como que nós non pedimos nada e nos estamos resistindo a un proceso que, ademais, non é nin de embargo, nin de que teñamos nada pendente con eles, non? O que falta é un papel da Xunta que máis está en galego tamén, non? Que sería meterlo en punto, que non é realmente excusa, pero como en todos os casos, os que demandamos que se nos devolva a atención en galego, ao final o que temos é unha serie de inconvenientes na nosa vida, de incomodidades e de problemas que a mesa, neste caso, aguanta porque non lle cae remedio, para iso está. Pero que realmente a un cidadán que non está organizado, que simplemente quere facer a súa vida, o único que iso son problemas e cargas por riba das que xa ten que soportar na súa vida normal, a vida normal que ten aquela persoa fala en o que fale, non? E ademais, se fai en galego, recibe máis problemas e a máis por parte da administración pública. E este exemplo de Facenda valería para calquera outra administración do Estado. E a administración autonómica é, pois, exactamente, algo mellor, porque evidentemente unha administración máis realizada, pero tamén está vendo retrocesos nos últimos anos que xa, para comezar, porque das primeiras medidas que tomou o actual goberno contra o galego foi a de eliminar a proba de galego a proba en galego, perdón, da posición do acceso á función pública, non? Era unha proba que garantía de alguma maneira que a persoa que se examinaba tiña certa fluidez ou corrección, a que se pode exixir que era funcionario da administración galega ou da administración chinesa, que se pone que exixirán un certo dominio da lingua que sexa para facer a súa da lingua propia da administración da que quere formar parte, non? E ademais disto, hai unha serie de cuestións que serían lóxicas, non? Pois desde a atención inicial en galego, cando alguén se dirixe a Xunta, a mesmo as páxinas web, que estamos denunciando constantemente que cada vez están máis españolizadas, máis en español, as páxinas da Xunta, volve a haber problemas de documentación de impresos que están en español, cuestións que non aparecían hai 5 ou 6 anos,
e que agora cada vez se introducen con máis normalidade. E a publicidade. E a publicidade, sí, en moitos casos, sí. Bueno, nós aquí facemos un relatorio e intentamos que, bueno, coa extensión que podíamos. No, refírame que iso a publicidade uns anos non se non facía. Sí. No, en todo, porque mesmo hai páxinas web da Xunta, das noticias da Xunta, que comezan a estar en español e que non estaban hai uns anos. E agora parece que nos queremos vender iso como algo normal cando a administración da Xunta é autonómica, é a propia dos galegos das galegas, que primeiramente tiña que defender a lingua porque está no propio estatuto, ademais o que diga a carta, que se toma un terreno de pitorreo, pero que ademais de haber unha legislación internacional, hai legislación nacional como o estatuto que obriga de alguma maneira ou a propia lei de normalización lingüística. E logo na administración local, o que estamos observando tamén de uns anos esta parte, é moito en relación á privatización de servizos, é que coa excusa da privatización que moitas veces se dan son servizos que pasan a prestar unha empresa non galega, ou empresas españolas, o que se fai é eliminar a opción do galego ou mesmo a atención en galego, xa non a atención da xente dos traballadores e traballadoras que prestan ese servizo, sino o dereito a que a xente se dirixa en galego a un servizo público, ainda que estea privatizado ou concedido a unha empresa. Nós tamén hai pouco denunciamos, e está aquí neste informe, o caso do Concello de Carballiño, pero que é un exemplo que destacou un pouco dentro do que está a acontecer, pero que é bastante generalizado. Neste caso foi unha persoa que chamou ao servizo de recadación do Concello de Carballiño para facer unhas consultas sobre o pagamento dun tributo, e o que lle dixeron é que non podía, que non entendían galego, que non podía falar galego porque quen atendía o servizo non falaba, non tiña por que saberlo, e que se obrigaba de alguma maneira a esta persoa a falar en español. Presentamos unha denuncia e o resultado das investigacións, das nosas pesquisas e das do propio Valor do Pobo é que era o Servizo de Recadación Municipal do Concello de Carballiño, está privatizado, gestiona unha empresa desde, non sei se era Salamanca, creo que o lugar de residencia da empresa, e a persoa que pone o teléfono de información e está ali e non... Eso foi a excusa, non? Pero o Concello e a empresa comprometeronse a solucionar a cuestión de que só atendían en español. E a solución veo hai un mes ou hai 2 meses, e agora os impresos do Concello de Carballiño son bilingües. Están en español e en inglés. Entón, solucionaron o problema de que só estaba en español e engadiron en inglés. Pero isto é algo que non só que a carta diga que a administración do municipal ten que utilizar o galego. E que, tamén di que os cargos públicos municipais teñen que utilizar a lingua propia de cada territorio. Isto inclui, por exemplo, o alcalde de Vigo. Digo, por si... porque está no propio contido da carta. E que, ademais, a legislación galega tamén di, e as propias ordenanzas municipais, e xa o feito de presa un servicio público, di que teñen que garantir a presenza do galego e de que calquer cidadán se pode dirixir en galego a calquer servicio público que teña sede en Galiza. Non conta como unha empresa privada teña sede en Salamanca, porque o Concello de Carballiño, por agora sigue en Carballiño, ainda non está en Salamanca, pero son casos que se comezan a dar que teñen que ver con a privatización de servizos, pero que en todo caso o que non pode afectar a privatización dun servizo é a calidad do servizo, nin o dereito do usuario a falar na lingua que queira, sobre todo a falar en galego, que é a lingua que sempre está en inferioridade de condicións, porque en español, desde logo, non acontecen estes problemas. En canto aos medios de comunicación, isto xa é, xa denunciamos tamén na vez anterior, o peche de xornais en galego, agora mesmo non hai ningún diario. Nos falábamos de que houve un avance nos digitais, casi a nivel, sempre por esforzos da propia sociedade galega, nunca coa axuda pública, a pesar de que a carta tamén di que os poderes públicos fomentarán e colaborarán que haxa medios tamén públicos e privados na lingua propia. Neste caso, mesmo a través das subvencións, podemos ver como as cantidades para medios que utilizan exclusivamente o español ou utilizan o galego en porcentaxe moi pequena é enorme en comparación cos medios que só utilizan o galego
que non reciben un can, non? Que cada vez incluso reciben menos dinheiro público. Entón, na práctica, as axudas aos medios, aos xornais, o que fan é fomentar o español, porque tampouco ninguén exixe que haxa cantidad de noticias en galego, non? Cando o fin das subvencións, teóricamente, é ese. Pero logo xa no que ten que ver coas televisións ou na radio, que tamén fala a carta de que hai que, xerar os medios de comunicación, fomentalo na lingua propia, o Estado, as televisións públicas estatais, non hai ninguna que emita das dúas canles que ten, ninguna, das dúas xeralistas, non? Logo teñen as de dibujos animados, do caso, ninguna cadea do Estado emite íntegramente en galego. A cantidade de galego que utiliza a televisión española reduciuse nos últimos anos e se limita só ás desconexións locais, que a máis está en horarios que non son tampouco de máxima audiencia, non? Son programación secundaria un pouco para cumprir os, sacar adiante a cousa, pero sin ningún tipo de objetivo en canto a comunicación. E na televisión pública galega vemos como si que hai unha canle especialmente en galego, mas tamén que hai unha segunda canle que, non poderíamos dicir que emite 100% en galego, porque tivo debuxos animados en inglés, non? Como aquel famoso caso dos Teletubbies, que eran para nenos entre 0 e 3 anos, que les metían o inglés, unha cousa difícil, pero ali falaban en inglés e subtitulaban, non? Para nenos de 0 a 3 anos, a ver se aprendían a ler. Incluso tivemos denuncias de que chegou a haber debuxos en español na segunda canle da galega, non? E logo hai programación esta que falan por exterior, non? Para a migración, que oferta en español, ou telexornais en español, que en todo caso incumpre mesmo obxectivos para que foi criada a televisión, a radiotelevisión galega. E logo, mesmo os anuncios na televisión galega, se permite que se xan en español, cando, a radio galega incluso xa cortou iso hai tempo, non? Xa os anuncios son íntegramente en galego, pero na televisión ainda se favorece ou ainda se permite que nunha televisión pública os anuncios que se envíen anuncios en español. Outro aspecto que fala a carta en relación aos medios de comunicación e tamén os servizos culturais é de que se potenciará e que se impulsará a existencia de materiais audiovisuais ou de producións audiovisuais na lingua propia tamén de cada territorio, no noso caso o galego. Nós aquí, para elaborar este informe, pedimos axuda a diferentes entidades. No caso que ten que ver co audiovisual, falamos, por exemplo, coa Asociación de Dobradores. Eles denuncian que desde hai un ano non hai traballo no sector da dobraxe, que a televisión galega actualmente non está dobrando nada, que ainda que había un compromiso para non emitir películas, entre os contidos, no ano non emitir nada anterior ao ano 90, están emitindo xa filmes e series anteriores aos anos 80, esta explicación, por exemplo, de que só haxa filmes de vaqueiros na TVG, non? Pero que ten relación con que o que non queren é dobrar novo material o galego, non? Filmes actuais, series actuais que, ademais, estamos nun momento onde teñen moito suceso dentro do ámbito televisivo, non? En calquer serie, calquera canle estatal, hai series actuais, non? O mesmo canles, as canles públicas estatais. Na televisión galega non, é todo material receso, que ademais non queren continuar a dobrar, e isto ademais repercute no propio mercado de DVDs, por exemplo, na capacidade que temos nós de ir a unha tenda a comprar un filme e ter a opción en galego, cando dobrada, non? Dobrada ou lexendada, mas tamén dobrada. Cando un vai ao menú dun DVD ve que está en 100 e pico idiomas e ningún é galego. E iso, entre outras cousas, porque a TVG non se preocupa de que existe esa dobraxe, e mesmo pola negativa da propia Xunta, porque nos comentaban desta asociación que buscaron a maneira de pôr de acordo a distribuidoras españolas coa Xunta para, con cantidad de un compromiso económico pequeno, conseguir que haxa unha banda en cada DVD en galego, e a Xunta se negou. E xa non falamos do outro sistema que é relativamente sinxelo, que é o de lexendar os filmes. Aí tampouco hai posibilidade nunca pro galego.
no que ten que ver xa coa a vida económica da que fala a carta, poñer un exemplo, e non entrar na extensión toda do informe, todos os avances que houbera no ámbito da empresa ou da banca mesmo, os pasos adiante que da Caixa Galicia, Caixa Nova, no pasado, de comenzar a ter algún impreso en galego, de comenzar a ter alguna documentación en galego, algúns modelos de contratos en galego. Hoxe a banca non o permite, ainda que conseguimos desde a mesa que a publicidade que inicialmente tiñan só en español comenzaran a poñer en galego, porque, bueno, ficamos unha caixa pública, a pesar de que pedimos unha reunión ao non sei exactamente cal é o nome do... Sí, pero non sei o nome do cargo, bueno, o director para Galiza, vamos, non, como é? Eu pensei que era ironía, pero bueno. Bueno, pedimos unha reunión, non é escote isto seguinte, que está non... Levamos, desde que existe a banca, ese mesmo día pedimos unha reunión con eles e ainda non tiveron un pequeno oco na súa xenda para que copien, simplemente non pedimos máis, a documentación que xa había de Caixa Nova, Caixa Galicia, que lle cambie o logotipo e que nos podemos facer pois desde unha hipoteca en galego ao que queiramos facer en galego, non? Que había... Preferente. Tamén, seguro que aí sí que estaba galego e todo. Non, bueno, que por menos que eses avances quedaran, que hoxe que os manteñamos, que se manteñen, que moitas veces simplemente cambiar o papel, de que non estamos pedindo nada tampouco que tiñan un custo económico, que en todo caso o custe xa non supón a nosa existencia da banca, non? Pero, e en relación cos dereitos dos consumidores, pois tamén denunciamos que non temos ahora mesmo dereito, un dereito real, a recibir información como consumidores e como consumidoras, ou a relacións nosas como clientes coas empresas en galego, non? Nos citamos un exemplo sobre relación ao ámbito do consumo. No Estado español hai 200 disposicións legais que obrigan o uso do español, non? Que teñen que ver desde a etiquetaxe, que, por exemplo, en español é obrigatorio etiquetar sempre. En galego é unha opción, non? E como este caso, da etiquetaxe, hai en 190 tantas, case 200 disposicións, que a un nivel ou outro obrigan directamente o uso do español. Que en todo caso se podría adaptar á realidade galega, engadíndolle, onde pon como mínimo en español, pois engadíndolle a opción do galego. Estaría, se a Xunta se preocupase por isto, pois teríamos algo máis que simplemente o dereito de etiquetar en galego sempre cando o produto non vai a sair de Galiza, non? Que, ao final, hai unha limitación comercial para etiquetar en galego, pero non hai para etiquetar en español ou noutras linguas oficiais en Europa. Que ademais, isto xa ligado a outros niveis, para o español hai 500 disposicións legais que obrigan o uso español a uns niveis ou outros, non tanto na administración, como en certos espazos onde o Estado obriga directamente o uso español, e para o galego, en cambio, hai 5 ou 6 normas e normalmente non se cumpren, como esta carta, por exemplo, das linguas, non? E ademais tampouco teríamos moita posibilidade de reclamalo judicialmente o cumprimento disto. E no caso da empresa, pois é un deses casos onde se fala sempre promover o uso do galego, máis onde logo os empresarios que realmente queren utilizar o galego e facer a súa vida tamén como, empresarial, a súa actividade empresarial en galego, pois teñen limitacións importantes que a propia Xunta se encarga ás veces de incidir nelas, non? Por moita propaganda que logo fagan, o tema este de, fixeron outro día co 10º aniversario do plan, temos aquí empresas que utilizan o galego, pero que na práctica son excluídas só polo feito de utilizar o galego. E logo, no último aspecto, o dos intercambios internacionais, a carta fala da necesidade de impulsar as relacións entre mesmo dos medios de comunicación, da televisión, da radio, entre territorios que compartan lingua ou que teñan linguas moi próximas, non? Sería o caso de Galiza e de Portugal.
só ten unha salvidade que teria que ver con que iso non afecte pois, nin a moral pública, nin a seguridade do Estado, nin a, bueno, cuestións diplomáticas, non o que sexan. Nós denunciamos unha vez máis tamén que aínda non se poden ver por impedimentos do propio Estado con normalidade a través da TDT, non? De canales habituais, normais, nin a televisión portuguesa, nin a radio, nin ao revés. En Portugal poden ver a televisión galega, nin hai esa relación que contempla a carta, en Galiza non existe. E engadíamos de unha maneira un pouco xa de maneira un pouco retranqueira que ata onde sabemos nós ainda non hai, bueno, sin entrar na cuestión da moral pública, porque iso non o temos que avaliar nós, e ademais até discutible que a televisión española cumpre eses requisitos, entón teríamos a versión portuguesa de non querer recibir a televisión española, non? Porque probablemente non chega a, bueno, non daría ningún nivel. En todo caso, a negativa é o Estado español, pero que non hai, que a todos sabemos nós, tanto o Estado español como o Estado portugués son estados aliados e comparten bueno, membros da Unión Europea, da OTAN, van xuntos ás guerras, non? Non hai comparten filosofías e que non teria que haber ningún problema para que a un lado e outro dominio pudiésemos ver a mesma televisión, que tampouco é tanto pedir, non? Bueno, xa remato, realmente nós o que pretendemos con estas charlas, estes comentarios sobre o traballo que fixemos agora, tamén temos outro sobre o plan xeral de normalización da lingua galega, que nos valeu tamén de base para facer este, non? Pero o que queremos é un pouco, bueno, difundir o traballo que facemos, este traballo en concreto, difundir que se coñeza que temos dereitos e que son dereitos que son sistemáticamente pisoteados e ninguneados, non? Que o propio Estado, ademais, o primeiro, a través do propio Estado da Xunta, o primeiro en cumprir as súas propias normas, ou as normas que asinou en un momento determinado sin ningún tipo de pudor. Porque o Estado puido incluso, dentro dos niveis que se podía asinar a carta, porque a carta era realmente unha carta, como a do restaurante, era un menú. Había diferentes niveis aos que se podía comprometer o Estado, non? Por exemplo, agora o Estado francés vai asinar a Carta Europea das Linguas, pero asina un nivel tan baixo que realmente vai deixar as linguas diferentes do francés a un nivel peor do que estaban no reconhecimento actual. De que, bueno, o Estado puido ter feito, asinado outra cousa. En cambio, naquele momento, asinou no sei, un nivel máis alto, ata un nivel que realmente, cumprindo a Carta, o galego estaría nunha situación absolutamente normal e non teríamos nin que existir prácticamente a mesa, non? Porque cumprindo a carta pues, sería todo absolutamente normal. Pero o Estado primeiro en cumprir as súas propias leis, os propios tratados que asina a nivel internacional, logo legislación propia, non? En algúns casos, como estas 500 disposicións que falaba antes. Non poden dar máis atrás a carta? Que es casi nada asinado. O sea, no digo, en toda la regresión que lo... Aquí a xurista en principio, a ver, ratificas unha carta e o normal é que o cumpras. Podes dicir que non, como tal, a carta non é propiamente nin unha directiva europea, nin nada que se poida non retroceder, pero non se ten dado caso, é moi extraño como un tratado bilateral, en todo caso pode ser limado, que tamén hai sabía, non? De dicir, bueno, digamos a outro formato, a posibilidade de dicir, temos esta carta, pero vamos a retroceder, en todo caso a un nivel inferior, podería darse o caso, sí. Unha vez que se ratifica, o único que cabe é ver a que nivel. Neste caso, así non, sendo 92, creo que foi, no 2002, 2002. Era non, Aznar. Entón, ao máximo rango, é dicir, ao máximo complemento, pero agora o que cabe, pois, quizáis moderar podería moderar ese grau de cumprimento, ¿no? Ese grau de ratificación. Claro, na práctica o que acontece que non se, independentemente diso, non lle fai falta botarlas atrás, porque xa, como se... Non cumprila. Con cumprila, e máis en todo caso que din eles no informe do Estado é que van dando pasos para chegar a cumprila. Hai 10 anos, máis de 10 anos, hai 13 anos que asinaron a carta. E desde aquela levan dando pequenos pasos, pero igual que coa lei de normalización lingüística. Hai 30 anos da súa aprobación, e desde aquela levan dando pequenos pasos para cumprila. Iso como se cambian
supón o código de circulación e a xente vai dando pequenos pasos para ver se conduce por un lado ou conduce por outro. Que non, realmente non hai ningún nivel de cumprimento real da carta. Non? E cando lle veñen aquí poder que ocupan os deretos, Bueno, iso é o que vai facer agora o comité de expertos, teóricamente elabora ata agora, pues, elabora un informe da realidade que eles viron, por iso nos quixemos facer este relatorio e documentarlo ben, non? Porque o Estado previamente presentou outro, entón vai como un pouco de un relatorio contra outro, e en función diso, eles avalían. A realidade, pues eles fagan un informe, como fixeron ata agora, dicindo que, tememos que este ano, polo propio tratamento que lle deu a Xunta a este comité de expertos, non? Que tratou como se fosen nenas de gardería, que levou dun lugar para outro, que senón fixen un percorrido turístico, foi todo así un pouco escandaloso. Que a Xunta tamén coñecendo o actual secretario xeral de Política Lingüística, pois que se intentase encandilar un pouco, pero ata agora que fixeron foron informes críticos co Estado, no nivel de cumprimento da carta. Iso logo avalía o Consello de Ministros do Consello de Europa, que dirá, pois iso, que na Justiza non aplica a carta, que a Educación non aplica a carta, dirá iso ou non dirá nada, que é o que... Pero non hai sanción. Non hai sanción de ningún tipo, non. Que é o que importa? Non, iso non... Aí a única posibilidade sería, en algún momento, se houvese unha queixa na liña do galego que tivésemos que ir ao xulgado, gañando instancia a instancia, acabar no Tribunal de Dereitos Humanos e poder dicir que o Estado asinou iso, pero sería algo agora mesmo complicado, non? Sería bastante complicado, pero non habría unha sanción ao Estado porque os expertos din que non se cumpre a carta. Iso non, valerían os anos de denuncia e, en todo caso, como nos vale iso tamén, podemos facer o que pretendemos facer é darlle difusión a ese traballo que fixemos, que a xente sexa consciente de que ten dereitos, de que están sendo inutilizados completamente, e tamén dotarnos de ferramentas que nos permitan contestar un pouco a estes tópicos que se crearon de imposición do galego. Por collendo este relatorio, o anterior que fixemos do documento do Plan Xeral, e vendo os casos que tratamos, que falamos, as veces que facemos, é onde se observa que se hai unha lingua que se está imponendo é o español, que se está imponendo con violencia en moitos casos, sempre con problemas aos cidadáns que legitimamente deciden usar a súa lingua e non pasarse a outra que realmente é para que sempre sean facilidades. Entón, de alguma maneira, romper ese muro que nos crearon do tópico este da imposición, de onde queremos impoñer o galego, cando realmente estamos a un nivel onde o único que reclamamos é como mínimo igualdade de condicións para poder desenvolver a nosa vida, para, se nos dá gana entregar un formulario en galego, poder entregalo, se nos dá gana de asignar un contrato con unha empresa, poder ter un galego, que non nos poñan problemas, e que ás veces incluso se falen de que eles están no seu dereito de esta cosa que se sacan sempre de o que te xe o deber de conocer español, o galego non te xe o deber de que ás veces sacan empresas de aseguradoras ao que sexa, ou a ir a calquer sitio, e ter o dereito que xa ten en galego, igual que outros cidades que se facen en español, ese dereito xa é sempre por suposto, e o caso galego tens que reclamalo. Iso é difícil, pero tamén o que nos leva é a que nos temos que organizar máis para conseguir que estes dereitos sexan efectivos e que podamos facer a vida normal sempre en galego. Entón, nada, simplemente animarvos a que difundades este relatorio, tamén a propia Asociación de Galego, a que non sexa socio ou socia da mesa que o faga inmediatamente, e se os sodes, pois a buscardes novos socios e socias para a mesa, porque o que nos fai falta é ter unha organización que nos permita dar resposta a todas estas situacións que nos van aparecendo no día a día e que todos sufrimos, que individualmente non podemos solucionar, pero colectivamente, a través dunha ferramenta como a mesa, que ao final é o que é, pois sí que podemos tentar, por lo menos, dar a vara até conseguir as cousas, que é máis nada. Bueno, non sei se abrimos unha oportunidade de intervencións, creo que se servir. Eu por lo que lo xeo, vou comentar a través para min é fundamental que efectivamente esas sancións
contra o Estado español e a vía que creo que nos ofrece hoxe en día a legislación é a través da discriminación lingüística. É dicir, hai unha serie de legislación que nos ampara, que se ve vulnerada e que en calquera momento un cidadán calquera pode dicir onde que a mí están discriminando, porque no momento en que eu pido unha cousa en galego, vamos esperar 3 días, mareame de aquí para lá, estou sufrindo unha discriminación lingüística con respecto a unha persoa que teña no formulario. É dicir, pode chegar a instancias. Pode chegar ás máis altas instancias a través desa... Claro, é un dereito constitucional. É un dereito constitucional e é un dereito civil. Pero eso sería non pola carta, sería pola propia Claro, pola propia Constitución. Que conste que a Constitución, así como non hai discriminación por sexo, por raza, por religión, non sei que, a lingua está evitada. Evítase a mención da lingua. Non aparece, pero, bueno, é algo que, por ser un sinal de identidade, se entende que está subsumida. De feito, hai outras, creo que a de Dereitos Humanos de 1960, si establece a lingua. É moi curioso porque recolle igualmente, creo que cambia sexo por xénero, non? O mellor fai aí 4 cousas, sigue o mesmo, pero a lingua vese eliminada, un plumazo. Pero, quer dicir, que si é recoñecida por legislación internacional de feito. Entón, cabe esa posibilidade. En todo caso, parece que sei algún debate así semellante na Coruña, non? Que falan tamén disso. E, bueno, realmente a conclusión que sacábamos do propio debate é que este tipo de cousas tamén, o de ter capacidade de chegar, mesmo cun caso concreto, a determinados niveis, vai depender sempre tamén da capacidade que teñamos dentro, como povo, vamos, de absolutamente legítimos, pero que a vez tiña un apoio, un respaldo social detrás. Senón, o propio Estado se encarga de eliminar esas cousas, de facelas desaparecer, e a vez tamén son procesos moi longos, non? Habría que ver, poñerse en todo caso, pero toca, sempre que nos fai falta, é a forza precisa para que ese tipo de cousas pois poidan avanzar, mesmo conseguindo aquí, non? Pois no Parlamento Galego, o Goberno Galego, que sexa. Entón, os avances realmente do que van depender é de que haxa xente organizada e xente disposta a mobilizarse a favor a favor da lei. Eu creo que nos últimos anos, a pesar de que nos pareza que non, no tema da lingua, de que houve retrocesos evidentes, sí que no ámbito social tamén conseguimos romper relacionado con temas dos tópicos de imposición, pero sí que conseguimos mobilizar moita xente ao redor da lingua que mesmo ni siquiera fala galego, non? E con borradas respecto á lingua que se dicían hai 6 anos, que dicían o mesmo Feijóo ou algún conselleiro ou dirigente do PP sobre o galego, hoxe, hai de copense, non se atreve, volve a non atrever a dicilas, non? E hai 6 anos ou 7 anos, dicían as non mítins sin ningún tipo de problema. E iso, no fondo, é unha victoria ou é algo que volvimos a crear certo ambiente proclive a lingua. E o que nos fai falta é que a xente tamén coñeza este tipo de cuestións, e que hai incumprimentos graves, mesmo, non sei se, dos dereitos humanos que temos como galego falantes, a facer a nosa vida normal en galego, non? Eu creo que, nese sentido, a nivel social, sí que houve algún avance. Por iso vai ser clave, se queremos tamén reverter a situación na que está a lingua, non? Ir gañando socialmente as cousas. Se non, desde logo gañando os tribunais, en si mesmo, tampouco non soluciona nada se non temos gañado por abaixo, a nivel máis amplo. E no tema legislativo, houve un disco de avance no tema legislativo, ou iso é nada? Así que hai unha tradición moi... A lei Paz-Andrade. A lei Paz-Andrade, iso é fume ou... Sí, porque entra na liña do PP de aprobar cousas no Parlamento que despois sabe que non vai aplicar. Na práctica, o que di é que se potenciará, é que sempre que se refire ao galego ou algo parecido, se potencia. Cando en español é obligatorio, cando é outro, o inglés é obligatorio. E o portugués potenciarase ou non sei se impulsarase ou ensino en portugués, a opción de portugués, non?
É algo parecido que decía, ahora que tamén está de Filgueira, tan de moda, non? Cando intervén no Congreso, a famosa lei esta Vía Parxía, que fixo a GB, todo isto, non? El intervén, bueno, despois dun, bueno, no debate, pero porque a propia lei fala de que haberá opción de se queren ter a asignatura de galego nas escolas, non? Isto no ano 71. Bueno, xa viña redactado, tampouco foi, non foi como dice Filgueira, xa viña a redacción. Pero no caso da lei de Andrade fai algo de portugués. Entón, haberá opción a ter portugués no instituto. Tenho outra visión. Según a lei, Paz Andrade, por exemplo, con cuestión das televisións, un pequeno avance, pero non significa que non, porque apuntaron que vaya para adiante. Pero, por exemplo, unha misión dun programa conxunto coa televisión portuguesa, entendedes? Pero de aí a que poñan os medios suficientes para poder recibir, é outra cuestión. Aí, con todo, a lei de Paz Andrade ten outra cuestión, ten outra potencialidade. Por exemplo, podes meter o galego a través de portugués. Podes dar aulas de matemáticas, etc. Aquelas aulas que non se poden dar en galego, sí que se poden dar en inglés, non se poden dar en portugués. Entón, tú podes decir que vas a dar a clase en portugués, igual que estou dando agora, é o que estou falando agora, cos métodos como anuais en portugués. Entendedes? Se pode trampear desa maneira. Nós tamén podemos utilizar a leis que eles inclusamente estaban aí para ficar ben, únicamente para dar unha imaxe de progreso de boa xente. Ainda que tampouco teño moitas esperanzas con isto da lei da frontera, teño as miñas dúbidas, igual que aquí, como dixeron, con todo, ten potencialidades, verdade? No, a ver, ten temas, ahora son escéptico porque iso, e desde logo o que non creo, iso temos falado con xente da que promoveu a ILP, bueno, pois podemos ter certo escepticismo sobre se iso era, depender da vontade do goberno, e se tiñen vontade, tamén o cambio para ben, todo isto, ou poden ir mellorando co tempo, non? Eu creo que, por parte do goberno, tampouco hai ningún interese en que esa relación se produza, non? Ten máis relación a Extremadura con a nivel lingüístico. No Potencian máis, hai máis diferenzas. E non hai lei para Andrade. Non é que non Hai unha vontade. Hai unha cuestión política. Hai unha vontade. hai unha vontade clara de impedirlo, porque no ano acabase, foi xusto no ano 2011, penso, que se rexeitou no Congreso unha iniciativa legislativa popular tamén, na que se incluía, era sobre as televisións extranxeiras, e incluíase por caso galego a posibilidade de que o Estado facilitase que recibise a televisión portuguesa, que a televisión portuguesa de recibir a televisión galega, e o que comentamos na propia carta, e foi unha votación que rexeitou o PP no Congreso despois de chegar, que hai máis cousas, porque claro, era unha iniciativa legislativa popular de todo o Estado, onde se incluía o caso galego, pero tamén se incluía o caso catalán para poder recibir en Valencia, etc. Pero quero decir, era unha iniciativa legislativa popular con moito apoio, apoiada pois, non só desde Galicia, senón tamén dos outros territorios do Estado, e o goberno do PP tumbou anunciando claramente que non tiña vontade política de permitir que se recibise a televisión portuguesa aquí, en contra do que diga a propia carta. Entón, quero dicir, evidentemente, sobre ese, o Estado portugués manifestou a súa vontade, a súa disponibilidade de facilitar que aquí se recibise a televisión portuguesa. Entón, non é unha cuestión de que haxa impedimentos legais, nin que a iniciativa Paz Andrade que favoreza iso, o que non hai unha vontade do goberno por facilitarlo, pero se houvese, aí anos que estaríamos dando televisión portuguesa en Galicia. Esa necesidade de Paz Andrade, porque iso non é preciso facer unha lei para que sexa un portugués optativo no instituto. Non. Xa era optativo antes de existir. E para recibir a televisión portuguesa aquí tampouco precisa facer unha lei que diga que
igual e autonómica que además que vai ter lugar por cuestión porque o Estado se encarga de evitarlo, non? Entón, bueno, pero coa entre bueno, con máis organización Non é social que ser malo, o problema é que tampouco estaba mal a lei de normalización lingüística ou o decreto no seu momento se hizo. O problema é que vemos a Carta Europea e vemos o Plan Xeral de Normalización, etc., que o Partido Popular non ten problema de aprobar cousas no Parlamento sempre cando teña claro que non as vai aplicar. En o momento no que se aplique, como o decreto de 2007, que non facía máis que aplicar o que se consensuara no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que establecer que cando mínimo un 50% do ensino fose en galego. Cando iso que se aprobou hai vontade de aplicarlo, e cando xeron os problemas, non? Cando ronda a baralla di isto non pode ser. A lei bastante nos pensamos, somos escépticos por todos os precedentes que hai detrás, ¿no? Sabemos realmente se pode traer algo bo, o Partido Popular non vai. O que tengo intención son participei de promoción en a recollida de asignaturas para esa lei e a intención é dar unha visión internacional, o despegue internacional da Galiza na lusofonía. Non estamos completamente sós, obviamente dependemos en primeiro lugar de nós mesmos, se nós mesmos vamos convencer ao noso povo de que manteña a lingua e que non retroceda, de nada nos serve 120 millones de falantes, en primeiro lugar, obviamente, mas se conseguimos o primeiro e aparte temos un apoio internacional e unha visión internacional, moito mellor, unha axuda moi grande. Esa tamén é moi importante. Eu creo que axuda moito a idea, a idea de que podemos mover como lingua. Eu deixaría de proxetar esa idea. Non como a lingua non morrer, porque a lingua de morrer en Galiza, o sea, continuaría por aí. Que eu creo que tamén hai veces en que pode morrer no sitio onde debería originario, pero agora mesmo creo que o galego non está en unha situación posible morte de lingua. Non me... Digo que, por exemplo, te digo porque eu ás veces me ten resultado como un pouco contradictorio, porque eu creo que iso é unha imaxe que non nos beneficia. Porque, por exemplo, non nos quitaron do Atlas, de linguas ameazadas. Quitaronnos do Atlas non por la Galiza, quitaronnos por portugués, por considerar que había unha... E houve como unha protesta, como estamos en perigo. Pois eu casi que diría, pois non estamos en perigo, eu que sei, igual como francés en Quebec. Pero ti tens que ter en conta non a situación en abstracto, entendo eu, senón da lingua, é dicir, ti poderías mudarte a Portugal e vivir en galego, non? Pero se ti entendes vivir en Galiza e verte totalmente excluída dunha... Ti falas nunha proxección de futuro. Bueno, podese valorar, de feito aí sempre se falou, non? A situación dramática, a situación de ameaza que era o que queríamos expresar. Evidentemente, nos queremos vender a lingua de futuro con forza vital e demais. Tamén queremos chamar a atención de todo o que nos pode supor, como acabamos de dicir, as consecuencias negativas. Iso expresado así a un cidadán da pé, dicirlle que se o escolle en galego, non, ti queres motivalo, pero estás dicindo a carga que che pode supor, tamén é certo que pode ser negativo, e optar el por unha... Non sei se me explico, é dicir, ti proxectas, que queres proxectar? Queres proxectar unha imaxe en positivo, pero tamén temos que ter en conta a carga negativa que pode supor optar pola lingua galega. Non sei se me explico. Eu enténdote ao que... Eu o que vexo é que cada vez que a mesa de Galicia non sabe. Agás, cando sacades un titular que poden poñer como isto é o desastre. Non, nin eso. Pero si, de cando en vez... Pero non sei agora, se este é un análisis de... Pero eu sí que teño, o sea, máis ben os titulares son isto acabouse, non? Ou isto vai fatal, non? Eses son os titulares que saen. Entón, a mí iso é o que me preocupa.
que realmente unha lingua que non ten futuro é unha lingua que máis fácil que non se transmita. Que digas, que o galego está quedando dulce de diario. Pero Entón, eu aclaro unha cousa, nós nunca decimos que o galego non ten futuro, nin que o galego está morto, nós podemos denunciar un caso de situación de vulneración de dereitos lingüísticos, denunciar ao goberno por permitir iso ou por fomentalo. Non, pero nunca, non hai titulares da mesa hacer iso, digo, porque ás veces se fomenta esa idea de nós tamén, deixamos todo día dicindo que o galego está morrendo, a ver si, que tamén desde a propia voz, por exemplo, de outros xornais, e fomenta esa idea de nós de que estamos todo día falando da desgracia e do mal que vai, e que incluso transmitindo a idea de que somos os fomentadores desa situación por existir tanto no mal que vai. Pero nós, claro, primeiro, o que queremos é non ter que ir a Lisboa para falar galego, é poder andar por Vigo, andar por Santiago e falar galego. Poder ir a Lisboa poder falar galego está ben, ou cruzar a ir a Valença e poder falar galego con normalidade, pero o que queremos facer é, no noso país, no noso propio territorio, no espazo natural da lingua galega, que de principio, porque o territorio de naceu, é Galiza, non? E logo, sin discutir as ventaxas que ten o galego, porque efectivamente nos permite ir a Lisboa, ou ir a Valença, ou ir a Porto, ou onde queramos. Pero o que non podemos deixar de facer é de denunciar ese tipo de cosas que nos acontecen todos os días. Agora, tamén hai titulares que da mesa que fai notas de prensa felicitando a empresas por utilizar o galego, non sei, onte mesmo, non? O Lingua Kit, ese que se pon esta empresa de learning, pois anunciamos na página web, vamos a sacar para a semana, anunciaremos o premio Verso Galego que damos a empresas que utilizan o galego, ou facemos iniciativas, está o Correlingua, facemos Cociga Ensino, para se pegar unha actividade de innovación lingüística con centros de ensino, facemos outro tipo de cousas, pero iso non nos pode impedir, non podemos facer que nos poñamos unha venda sobre os ollos e non ver a realidade que fomentadas as institucións públicas ese problema que nos impide facer unha vida normal en galego no noso país, non? E iso, ademais, é o que nos pode limitar tamén, se non podemos facer unha vida normal no noso país, vai ser máis difícil que un galego ou unha galega poida facer unha vida normal en galego en Lisboa. Para empezar, se non coñece o galego, se non ten capacidade de expresarse na súa propia lingua, non vai facer nin aquí, nin en Lisboa, nin no Río, non? Que non ten... Entón, que nos temos que mover nesas dúas cousas, sí, pero que tamén en parte a nosa función social, é o motivo por que existimos, non? Pois que efectivamente temos dereitos, e temos dereito a exercelos, ademais, en todas as circunstancias, en todos os momentos, e que o galego nos lingua, queremos que siga viva, e para iso que temos que facer é falala. E para falala tens que ter capacidade de facelo en todos os momentos, non? Da tua vida, desde que prendes a radio, que che falen galego na radio, non? Porque, claro, cando Valentín García dicía outro día na radio que todos os medios de comunicación, que o galego estaba normalizadísimo nos medios de comunicación, estaba facendo nova radio que a continuación falaron en español, porque o resto do programa era en español. E todas as radios nas que interven para dicir iso son programas que son quitando a radio galega, o resto son todos en español. E nas televisións que hai en Galiza, a única privada de TDT non chega o 10% de emisión que ten en galego, non? Entón, claro, a realidade é que non podemos poñer a radio en galego, non sequera iso. Perdón, mas eu penso que é necesario, non esas mensaxes alarmistas, pero sí dicir a realidade, porque tampouco non gañamos nada insistindo en trasladar unha mensaxe positiva e non dicindo o que realmente sucede, porque senón non tomamos conciencia da situación. Quer dizer, eu creo que é moi importante denunciar, o sea, resaltar os datos do último censo que dicen que hai unha, por primeira vez, descende do 50% o número de nativos galegos, porque eso é unha consecuencia dun cambio legislativo que realizou o goberno actual. Entonces, ese tipo de cuestións temos que resaltarlas. Eu cada vez estou máis convencida de que isto é unha cuestión política, é dicir, de implicación de quen goberna. Porque eu desde logo percibí moi claro o cambio entre o goberno anterior de 2009 e o goberno
do PP desde o ano 2009. Porque, para os que traballamos no ámbito do ensino, antes do ano 2009, estábamos vendo como o profesorado era quen, incluso, en algúns casos, de asumir que a súa materia se impartía en galego e ainda non sendo galego falante, facíao. E facíao, en algúns casos, a ver, non teño datos estatísticos, pero era unha percepción. Que dirías que bueno, pues, había unha certa naturalidade en asumir que as cousas eran así. Iso se traslada, ten un efecto rebote, quero dicir, que só perciben os alumnos, o percibe o conxunto da sociedade, e é algo que, se hai unha administración detrás que pula por iso, o que se percibe é que hai unha lingua que non está combatida e, por tanto, medra. Claro, pero foi chegar ao ano 2009 e toda a discusión a respecto de botar abaixo o decreto e reeditar un novo, e unha das cousas que a nos chamou a atención, porque vivimos en primeira persoa, era como comenzaban a agromar comentarios descarados que antes non se producían, non? E posicionamentos radicais en contra da lingua, que hasta ese momento non se venían producindo. E por que? Pois porque é o efecto que traslada un goberno que o primeiro que fai é botar abaixo todos os avances. Entonces, bueno, ao final creo que sempre hai unha cuestión política. Eu non dubido dos E eu digo tamén pola exemplo de outros países, polo pouco que eu podo saber e o que vexo tamén en outros territorios que teñen dificultades con lingua propia, que se hai unha aposta e se a lingua está no ensino e se as xeracións máis novas teñen contacto con ela, a lingua pode evoluir, pode instalarse nas xeracións máis novas e evoluir, que é o que nos interesa. Aí, eu creo que aí é fundamental o que diste, porque ademais, mesmo para un cidadán de a pé, verse reflexado, verse recoñecido no que se fai dende arriba, un mimetismo do, iso seguro que estás estudado en socioloxía, non? O mimetismo do poder, de dicir, eu quero parecerme a, se impulsa algo, evidentemente, a mí sempre comento o caso dun xulgado que era un perito que sempre me falaba castellano, así que entón chega xunto ao xuiz e o xuiz falalle galego e ata se traduciu el só o nome. Chamase Francisco Javier, daquel momento chamouse Francisco Xavier e a partir de aí soltou unha carrerilla e digo, anda, mira, ti, claro, tivo que vir un xuiz para exixir que casi non, nin exixir nin absoluto, pero claro, dixo, este é o que manda aquí. Este que corta a bacallo, adaptome. Claro que é verdade que é certo que o propio Valentín estes días está incidindo nese discurso, non? Cando a mesa saiu criticando os datos do IBE, que os medios como la de Galicia tamén les interesa moito facer hincapié nese discurso, non? De dar a entender que a mesa ve negros o futuro do idioma, cando nos o que criticamos non é o futuro do idioma, que en moitos aspectos nós estamos convencidos de que estamos moito mellor que hai 40 anos en moitos aspectos da lingua, non? O noso, digamos, o papel que está tendo a administración e que son as políticas que está seguindo a administración. En ese sentido, non podemos dicir que a administración está facendo todo ben. Non podemos facer como fai o informe do Estado do Consello de Europa dicindo que o galego avanzou moitísimo nos medios de comunicación, porque non é así. Entón, nós, cando somos críticos, non duvidamos do futuro do galego, nin pensamos que o galego vai a morrer en 40 anos, nunca dicimos, lanzamos ese tipo de mensaxe, non? Ao contrario, o feito de que a mesa exista, que leve existindo tantos anos, pasando tamén por períodos de dificultades como estamos agora, que moita xente pasando mesmo dificultades económicas sostén económicamente a mesa ca súa cota, é porque hai unha sociedade detrás implicada, en unha das organizacións sociais con máis número de socios que teñen un compromiso real ca lingua. En outro sentido tamén temos unha sociedade que é verdade que en termos globais baixo o número de falantes, pero tamén o perfil de falante que se mantén fiel á lingua
é un perfil moito máis concienciado, moito máis consciente dos seus dereitos lingüísticos moitas veces do que había noutras épocas históricas, nas que a xente sí falaba galego, pero se ia o notario, se ia o médico e falaba castelán, xa como se sentía de menos. Hoxe, pero que vemos na mesa, somos conscientes de que non falamos unha lingua de segunda nin de que debemos ser menos dereitos. Nese sentido, non sí que confiamos no futuro da lingua, que non pode ser. Pero por lo menos somos máis persoas as que somos conscientes disso que do que éramos hai 40 anos. Hai 40 anos probablemente ninguén facía iso, xa prácticamente se pasaba o español e punto, non había. Pero hoxe somos moitos máis os que directamente nos mantemos en galego, exiximos atención en galego, pedimos, facemos o que facemos hoxe aquí, non? Conscientemente, e querendo exixir que ter as cousas en galego e ter dereito á devolución da lingua. Iso hai no ano 50, pois non creo que, bueno, primeiro habería directamente, non, pero a marxe de que o Estado xa intervía directamente, a xente non había ningún tipo de momento fora de un grupinho de intelectuais en non sei onde, que, bueno, que tampouco facían, non había actitud nese sentido. E iso, hoxe, un éxito, non digo da mesa, pero sí con esta sociedade galega, que é máis consciente diso, non? E hoxe mesmo, do que dicías ti, eu creo que hoxe, en 2009 sí, pero hoxe ata non creo que se atrevan tanto e se ven as declaracións públicas, non? Como se atrevía a decir Feixóo hai 5 anos con respecto ao galego, hoxe ten a valentía para dicir o contrario e facer o mesmo, pero dicindo outra cousa, non? Entón, bueno, iso de certo modo ten un avance noso, bueno, e na medida que nos avancemos niso, a situación do galego estea peor hoxe que hai 50 anos en canto monolingües, onde que máis xeron as partes galego, tamén é máis posible recuperar o galego, recuperar as partes da lingua, porque somos moito máis conscientes que ten máis capacidade de reverter a situación no futuro. Creo que había que buscar un gran, o sea, eu leo moito a mí preocupame moito a pouca unidade que hai entre os falantes de galego. As moitas críticas que hai. Por exemplo, as iniciativas estas, gustoume moitísimo o vídeo este que sacaron estas rapaces de Ribadeo. Non, de Ribadeo, a contestación que lle fixeron. É que hai moitísima, o sea, fixeronlle, o sea, houve un rapaces en Rianxo, que facían Rianxo, de Jalejos tamén. que fixeron relación os de Ribadeo, os de Ribadeo non se tocaron, fixeron un vídeo precioso. Sí, sí, sí. Que decía, eu digo ou algo así. Fixeron, dicindo, o sea, como cabróis, saímos en todos os lados, o sea, pero no aspecto de, eu non faría tal cousa, non? Un vídeo moi bonito, así, porquinho e tal, diso, non? Que a mí o que me preocupa ás veces é que hai como, por exemplo, para que as persoas que sexan castelanofalantes se fagan galego-falantes, ves en foros de internet, hai moitísima crítica aos neofalantes, hai moitísima. Eu creo que, por exemplo, que era necesario estruturar que realmente os falantes se percibisen como unha unidade, que non houvese como falantes de primeira e falantes de segunda, non? Eu ata yo vi os Sermos Galiza, que para mí fixeron un titular fatal, para mí, cando foi unha iniciativa que fan nos anos que fan unha iniciativa para que a xente, por exemplo, fixeron este ano, de que a xente se fixese fotos con el tema de son neofalante, non? O titular que puso o Sermos era cos pronomes cambiados, o sea, como se xa... Non, porque esa era a campaña era así. Non. Sí, se a campaña esta do neofalante. Non, Día do orgullo neofalante. non era así. Sí. Como? Non era así. Porque o que lín, digo... Non era. Porque se logo vías, tal, a campaña non era así. Ser neofalante, se o mellor, por exemplo, unha persoa que se xa neofalante vai pasar 2 anos colocando máis pronomes.
Sí, pero a campaña era con ese titular precisamente animando a xente a facelo, ainda que porque es mal... Eu logo vim para Valso, entrei na campaña e non o era. O sea, non unha persoa, por exemplo, incídese moito no tema por exemplo, do problema fonético, e ao mesmo tempo, por exemplo, non hai recursos. Agora mesmo non hai recursos para que as persoas para un galego que comece a falar galego e que non falara difícil sempre poida adquirir esa, porque precisamente o ensino non está traballando moito as citas, non está traballando a unidade. Entón, eu creo que esa unidade era moi necesaria. É que na mesa xa puxemos en marcha hai anos un programa de voluntariado que era tanto pensado de acompañamento, pero tamén de voluntariado para aquelas persoas que tanto viñan de fora que querían aprender o galego, como tamén galegos que non se, o que dicías, non se sinten, bueno, pois o habitual, non tes uns espazos nos que desenvolverte cómodamente e practicalo, porque é unha lingua e vital practicalo, non? E puxéramos en marcha ese programa. O que sucede que, bueno, co tempo pois esmorecendo ata o día de hoxe que xa desapareceu, non? Pero é moi interesante, sobre todo espazos o que si se achen falla, e sobre todo quizás nas cidades, non? Porque é un millón un prexuizo meu, hoxe en día eu penso que na aldea se fala máis galego e é mentira, é un prexuizo meu, pero digo nas cidades porque moitas veces a xente dá o paso a instalarse en galego, quere facelo e non atopa porque non ve aí un ámbito, non? Un círculo, o círculo mellor de amizade anterior se desenvolve en español e busca outros espazos, e iso sí que era importante dinamizalo. Eu creo que é interesante. Podes facer a través da mesa, se hai unha demanda, porque aquí importa, porque ademais daquela o programa de voluntariado desmoreceu porque había máis voluntarios que xente interesada en participar. Entón, claro, chega un punto en que non me chamen, pois mira, desconéctase, punto, non? Pero ese tipo de actuacións son moi interesantes, resultan enriquecedoras incluso. Eu digo que hai persoas, por exemplo, se hai un problema fonético que por exemplo, as persoas que comezan a falar o galego non adquiren a oralidade necesaria, de todos os xeitos o que ten que haber é unha cohesión. O sea, non é coller ou falas diso ou obvias que hai nos falantes que falantes ou directamente consideras a todos o sea, o mellor un tema sociolingüístico como pode ser os neofalantes deixas de incidir nel e que todos os falantes están falantes, ¿no? Porque realmente o problema é que moitas persoas non se sienten seguras na súa lengua, non se sienten ou por exemplo tanto millón persoas que falan de anos, ¿no? E non se sienten moi seguras de que o seu galego sexa un galego. Iso penso que é un prexuizo, iso sí que é un prexuizo moi extendido incluso a xente galego falando de toda a vida. A miña avó di que non fala galego. E non sabe falar. Que non sabe falalo, todo fala ben. Entón, claro, eu creo que aí o poder foi moi incisivo. É dicir, non falades ben nin os de Lugo, nin os da Coruña, non? E entón están buscando, os falan ben os de Ourense, dice moito aquí. Pero o problema que realmente o que se transmitiu, o que quedou na poboación, se xa neofalante ou paleofalante non fala ben. É que, claro, é que todo o mundo fala mal galego. É que todo o mundo fala e o galego posible de falar ben, e entón mellor non falalo. Claro, entón mellor non falalo. E ademais a situación é que non é que non é que xa unha situación de conflito entre unha persoa que fala galego de sempre e outra que comeza a falalo agora. Realmente ese conflito non existe socialmente, non é un prejuicio. Existe, ves nos foros de internet, existe. Pero, a ver, quero dicir, xente galera aí en todas partes, en internet dice ondas vulgares, o que estarán traballando Galicia bilingüe niso, porque eu creo que hai cousas nos foros de internet
están intentando agudizar o tema o enfrontamento entre xente, o sea, ves que de súpeto alguén colle e fan un comentario estupendo de alguén que colle intenta romper un pouco esa historia entre reintegracionismo e non reintegracionismo. Iso é certo, e de súpeto ves moitos comentarios e eu non sei o que tal estará traballando al FAES o que sexa para intentar a través de todo Pero mira, pero estalo dicindo ti, iso non é xente que está a favor do galego quen fai esas cousas, é que pouco neste esa idea, bueno, pode ser que hai casos raros aí en todas partes de xente de... Porque ao final é a mesma lingua. O que pasa é que nos tiramos Pero eu penso que a nivel social a nivel social Falaron da traducción de Ulises, que vin debaixo unha que poñía un comentario falando ben, e outro falando mal, decía, gañego, ou non sei que, así en plan ríndose. A ver, iso pasa Era ese o traballo que pasou varias 6 dedos. pero que estou falando do tema, que non estou, a ver, falando do traballo de Ulises, da traducción, estou Sino falando dun da comentario, xente dun comentario, que dicía sobre ese traballo. No, por eso. Decito gañego ou algo así, ese Sí, de No, a ver como escribeu e tal. non hai que darle tampouco moita categoría aos comentarios. E iso hai unha por bandos, Xa, pero existe, Hai sempre unha loita Podres colegio bilingüe, un xogo de non sei que, non sei na voz, que na voz sacaron como se fose para criticarlo, pero realmente o que fixeron foi darlle unha noticia, o xogo foi bueno, sacaron a noticia aí. E se te fixan os comentarios que había na voz, que son bastante lidos, pero chegou a un nivel bastante potente de comentarios. Ao final, ali todos falaban en español, os comentarios eran todos en español, e todos poñendo podre o xogo de Galicia bilingüe, non? Quer dizer, que hai para repartir a todo o mundo, supoño. E ao final, ese tipo de cousas, porque o que sorprende é que a mellor hai 6 anos, o que escribían en español xera para poñer podre o galego. Pero hoxe, a que pon podre outra vez é a estes que se dedican a ese tipo de cousas. Pero pasan ambos lados, o sea, que non é dicir un lado só. pero normalmente quen critica Sí, claro. E iso... Notouse xa nel queremos galego, moitísima xente que acudía ás manifestacións. Si non fose que nos estamos denunciando, probablemente non existiría, porque se queremos vivir no País das Maravillas é fácil. E a todo mundo lle gusta vivir unha realidade ficticia de puta madre. Cando son as manifestacións da lingua, eu hai un detalle que vexo con pouco discriminatorio tamén. Por exemplo, sempre sabe falar a mesa, que pode falar, pero debería de darlle un apartado para que saíra a Galo ou a... Sí, eso é verdade. Non, A ver, son cosas diferentes. No. Dice que entienda de que o seu objetivo é pero non é... As cousas que son... As manifestacións últimos anos, como con a sempre, queremos galego. Na que a Gal, digo, a ver, non temos ningún... Bueno, da Gal non, certamente eu acordo, pero pero menos que hai apoio, se axuda. cando se creo que nos galego, este un pouco as ideas se servir. E a Gal... Para mí non é diferente. Misario, por favor, eu quero saber a versión deste. A versión non, como a reunión no Museo Pobo Galego, en xullo do ano 2000, non sei canto, tal. Ali estivo a Gal e houve xente do reintegracionismo, que hai en Queremos Galego e hai entidades que funcionan mellor a nivel local do reintegracionismo que participan. Pero ese día, nesa reunión do Museo Pobo Galego, a Gal retirouse de Queremos Galego, non forma parte de Queremos Galego, ainda que logo apoia as manifestacións, participa e todo iso. Pero logo non é certo que só fale a mesa. Eu lembro, Agustín Fernández Paz deu un manifesto hai 2 anos, hai 2, o ano pasado o manifesto fixo Marica Campo, sempre len varias persoas a... Pero non ten escritores que escriben en bueno, que son reintegracionistas. Pois iso todo caso, a ver, sempre as plataformas son varios, está a mesa, porque a súa entidade está aí. que esa Moure, que participou na manifestación. Pero bueno, quizáis antes de... Antes. Hai unha mudanza. Pero foi antes, pero bueno. Pero en todo caso non estivo no ánimo de Queremos Galego, nin da mesa, Pois ten que haber máis... Non, colleu se xente relevante de cabo, eu non sei se un cantante ou unha cantante, non sei, ás veces non sei que se canta
Claro, non sei porque o que está facendo é falando, non? O cantando. Uxía Pedreira, Uxía Pedreira. O que temos que impedir, e creo que sempre acabamos falando do reintegracionismo, en esta mesa creo que non hai ninguén que se opoña como tal a esa filosofía, que iso sexa un punto de conflito, non? Que sempre que ten que rematar iso, porque eu penso que sempre se acaba tirando case a tal, e en realidade non hai unha confrontación. No, Entón, coa arte non relación... Non, só foi unha suxestión o que se É fixe que me realmente. lembrou uno porque sacou un punto aí. No, pero mira, que me lembrou ese caso. Pero queremos algo, temos unha coordinadora e logo temos a reunión, bueno, a un plenario con 600 actividades que nunca veñan 600, pero bueno, aí tal. E na coordinadora decidimos quen fala, quen non fala, cando se convoca, cando non se convoca, e aí están todas as entidades nacionais que están en Queremos Galego, non? Son 600, pero claro, hai as deportivas, veciñais, de todo tipo. Só están na coordinadora, digamos, as nacionais, non? Que son, bueno, está Ensino, ahora non lembro todas, bueno, está a mesa, e aí está Cotenol, hai varias fundacións, aí van aí un pouco representativo das entidades nacionais. E aí fan esas cousas, discútense e fanse. E cando vai ler unha escritora ou un manifesto, un escritor, non miramos se é integracionista ou non é integracionista, miramos que teña relevancia, que teña que xa coñecido, que teña unha trayectoria, non un pregunto que poida vir, claro. E se escollamos alguén para cantar, que pedimos gratuitamente, se non pode cantar, a pesar de que a megafonía soe ser unha chapuza, bueno, pois tamén o facemos en función de se ten, bueno, calidade, se non ten, se non, e creo que ata ahora non todo o mundo, non? E na pancarta da primeira manifestación creo que había xente de todas as tendencias ortográficas, desde o integrismo do ILGA ao, non sei, o integrismo do ILGA, por decir, non tira a outra ILGA tampouco. Pero este foi un comentario para que se teñan en conta. Eu penso personalmente que... Pero non, pois temos en conta, que unha forma de lanzar o orgullo galego co idioma é ese. A lusofonía pero se facemos, entón, claro que ven... É unha lingua internacional, eu podo ir a Macao e podo falar en galego. Pero iso que che dá orgullo. Eso es discutible. Son opiniones discutibles que non é cuestión aquí. Para mí a mesma lingua. Para mí tamén, Vale, de acordo, pero eso indica de que a veces se escribas na Que radio non tamén. vos apunten a grasta, pero a grafía sí, porque non eu usa. falo galego, creo que falo galego. Todos falamos. E non vamos a entrar en poñer unha barreira con respecto ao portugués ou tal, ou entrar nese tipo de cosas. Pero bueno, non exactamente o que decides, o que dices ti esa frase antes, ten por que ser así, sin máis. Porque Non a porque comparto, non a comparto. Pero non se trata de... E non é o mesmo que ti a digas. Claro, porque... Claro, ti vas... a partir de agora Igual, non, creo que son... que claro, se hai dúbidas que non é seminamos. importante que a mesa conciencia tamén se conciencia niso, é un tema moi importante. Penso, bueno, como E que hai moita xente que pensa iso Pero tamén, que, que está... claro, se o portugués non existira, son unha reflexión, porque por decir algo, non por decir, estou en contra do que Pero esa dixes, decisión sino, non é... se o portugués non existira, o galego tiña dereito a existir. E na que non fora unha lingua tan internacional, na que só se falara nas fronteiras pechadas do Padornelo. Entón, claro, eu non teño problema ningún. Non se sabe, leva de séculos aí, o mellor, pois, seguirá o Por todo caso, mellor non non. é un discurso que distixe xa así, pero no que ten que ver con a organización de manifestacións, todo este tipo de cousas, nunca utilizamos un criterio da ortografía que defende cada un para que falase ou non falase, e en todo caso temos utilizado tamén ese, cousas non exactamente como distí, pero tomar portugués tense defendido non sin problema ningún, e nós facemos neste informe, por exemplo. E se a GAL, en todo caso, ven as manifestacións e non está na coordinadora que hemos galego tal, foi por decisión propia da GAL, que os demais temos que respetar. Se eles o deciden no seu momento, pois os motivos terán, e se non quere para que xa a relación e haxa socios da GAL que son socios da mesa, e socios da mesa que son socios da GAL, e que haxa unha relación, e a mesa GAL é fundadora da mesa tamén, non? E hai socios da mesa que son, pois, o que importa é defender a lingua.
defender a lingua, existencia da lingua. Logo, nós non nos podemos meter xa en máis bastante temas con que temos para normalizar. Bueno, Como pode Unha cuestión para outra palestra. Como vai no relator Para agora para outra cuestión. Por exemplo, compartindo Hai unha ligación. bueno, grazas por vir. na página web da mesa A sección Belixerente continúa. na página web da mesa na ligazón de Mediatek Bueno. podese descargar a versión en galego e chao compartindo A versión ampla, a versión que se deu ao relatorio. sí, a versión en inglés igual que ese pero con plazas algo tamén a ligazón son bien Absolutamente, sí. Vale.